Adolfo Corral ven da Mariña, da Mariña Lucense. Eres da plataforma? Sí, son activista en defensa da sanidade pública e pertenzo á plataforma da Mariña. Oxe, estades aquí, pero levades moito tempo xa manifestándovos. Dende cando se creou esta plataforma na Mariña e dende cando empezaste a ter problemas? Pois creámola no 2009 e dende aquelas permaneceu sempre moi activa, promovendo moitísimas movilizacións, tanto na comarca da Mariña como promovendo que os mariñáns veñan aquí a Santiago a apoiar as manifestacións de Sos Galicia. Nunca estuvo dormida, o sea, sempre estuvo activa, e no 2009 porque hubo un cambio de goberno en Galicia que foi a que, bueno, pues fixo que a sanidade empezase a deteriorarse cada día máis e hasta chegar aos niveis de deterioro que ten a día de hoxe, que xa son insoportables. Específicamente na Mariña, que notades neste deterioro? Pois o notamos en canto a atención primaria, que está totalmente desmantelada. Os centros de saúde están sin pediatras, non temos médicos de familia. Unha consulta que ti solicitas para un médico de familia, pois xa poden dar para 12, 15 días. Esa é máis menos a espera que temos ali. Eso era impensable no 2008. No 2008 ti pedías ás 8 da mañán vez para o médico de cabeceira e automáticamente na mesma mañán tiñas cita. E a día de hoxe está máis menos entre 12 e 15 días a espera. En canto ao hospital, atopámonos cun hospital que siguen querendo declararlo como comarcal, cando nos entendemos que é un xeral específico e básico, pero sí un xeral pola cantidad de competencias que asume, e que vemos que nos estamos quedando sempre sin facultativos. Facultativos que non queren quedar ali, si que veñen de moitos sitios, e aos 2, 3, 4, 5 meses, polo mal funcionamento que hai no centro hospitalario debido á sobrecarga brutal que teñen de traballo, ou falta de entendemento coas direccións e xerencias, pois fuxen cara a outros sitios onde podan traballar máis cómodamente e desenvolverse como profesionais, pois coas garantías propias de un profesional da sanidade. E as vosas protestas chegan a Consellería de Sanidade? Tivestes algunha comunicación, algunha reunión? Atenderon de algunha forma as vosas reivindicacións? Directamente coa plataforma non, eles non se relacionan directamente coa plataforma. O que si temos a nivel central sindicais, temos comunicación con eles, pero estamos a falar de un partido político que pasa a rodillo, que impón as súas ideas, que non escoita aos representantes das traballadoras e traballadores, e que o que lles interesa pois é seguir impoñendo súas propias ideas e destruindo a sanidade, que é o que dicimos nós, porque é o que vemos día a día. O sea, listas de agarda cada vez maiores, que nada teñen que ver cas que están publicando eles, que están totalmente falseadas. Estamos a falar de rehabilitación, a espera pode ser para un paciente 2 anos para acceder a unha fisioterapeuta. Vemos como se cronifican cantidade de patologías precisamente porque non son atendidas no seu momento por fisioterapeutas, ou vemos como para probas diagnósticas nos atopamos con esperas que ás veces cando tens que facer a proba dices, jo, pero si isto xa me pasou, o sea, porque xa pasaron 6 meses, 8 meses, a verdade é que temos unha sanidade que non é envexable a día de hoxe. Moitas gracias, Adolfo. Nada, a vosotros. Un placer.